Capítulo 3. Xa empeza a haber algo de drama. Vale, pois elas estaban aí no embarcadero e van ir cara a mansión e no embarcadero atópanse con TJ. TJ é o tío do que Mini sempre estuvo enamorada. O sea, Mini leva enamorada de TJ hai un montón de tempo, pero parece ser que TJ, como que mandou a freír de espárragos, ela empezou a salir co seu mellor amigo. E entonces, como ela empezou a salir co seu mellor amigo, Meg fixose moi amiga de TJ hasta o baile de bienvenida, que aí pasou algo que discutiu con Mini e con TJ. E Meg ponse moi nerviosa con TJ porque Meg agora está enamorada tamén de TJ. Entón están as dúas amigas enamoradísimas de TJ. Despois está Meg, que bueno, que se enamorou, que tal, que non lle quere decir a amiga, no, porque ten unha amiga vai se poñer super celosa. Esta Mini, que TJ dixolle que non, e ela, pois, enrollouse co seu mellor amigo, sí, puxose a salir co seu mellor amigo. O que decía eu, non é tóxica para nada, e non o superou. Entonces, claro, xa se emocionaron todas. Tamén, supuestamente, nos capítulos anteriores nos dixeron que o último barco que chegaba ese día aí era o de Mini e o de... Bueno, o de Mini. Que pasa? Que agora chegou outro barco con un tío que se chama Ben. Que chegou e dixolles, bueno, Jessica e as súas amigas animadoras non van chegar hasta mañán porque tuveron un entrenamiento de animadoras. Entonces retrasáronse, non colleron o barco e veñen mañán, cando supostamente mañán non chegaba barco ningún, pero ahora sí, con Jessica e cas amigas. Tampouco nada sospechoso, para nada. Entonces vamos ir para casa. Entonces, moi ben, Mini emocionase, o sea, Mini que estaba emocionada porque estaba TJ, ve a este rubio que supuestamente é o novo ligue de Jessica, entonces di, este pa min, non está Jessica, é o seu novo ligue, este pa min. Non me extraña que Jessica che deixara de falar hai 4 putos anos porque acabas de conocer o seu pibe e o primeiro que faz é arrimarte a el. Pero bueno, e despois a outra nin come, esta nin come nin deixa comer, porque despois a outra, a Meg quere se lle arrimar ao TJ e seguro que lle parece mal, porque, o sea, non lle fai puto caso, cambia o polo ben e non lle deixa comer a amiga, é que tóxica, pois eso, que se piran para cara a casa. Eso basicamente é o capítulo 3.